catro grupos de xente que sin eles non estaría aquí hoxe, e logo tamén quería dicir unhas verbas sobre as liñas mestas do que debe ser a xestión da Consejería de Facenda nos vindeiros anos. Respecto ás lembranzas e agradecementos, non podo empezar por outra persona que non sexa por Valeriano Martínez, o anterior conselleiro, con que estive traballando íntimamente os últimos 7 anos. É un gran compañero, aparte de xefe, chegamos a ter unha relación moi persoal, traballando codo a codo nestes tempos, deseñando o que debían ser as finanzas da Xunta de Galicia. Para el vai a miña primeira lembranza, e estou seguro que todos preferiríamos estar como hai un mes, non nestas circunstancias.